Está claro que ningún partido é sinxelo e en todos hai que esforzarse para gañar. Neste caso, o esforzo non foi o que fallou no Negreira, que tras múltiples ocasións de gol e de pelexar durante os 90 minutos, encaixou tres goles do Cerceda. Demos demasiadas segundas accións ao Cerceda, cerca da nosa área, por non ser contundentes nos despejes, e ante un equipo pois desta calidad se paga, non? A Ledicia chegou ao conxunto de Suso Moure cun gol de Xaco cando pasaban tan só 11 minutos da primeira parte. O Cerceda segue sendo un oso duro de roer para os nicranienses, que non conseguen gañarlle dende fai dúas tempadas. Nun encontro limpo e sen polémicas, disfrutamos de xogadas como estas, das que un enérxico peloto foi protagonista. Male o empeño do dianteiro, o gol non chegou para o Negreira. Si tivo recompensa pola contra a sudor dos de Moure. O segundo tanto veu da mando máximo goleador do conxunto, Felipe. Foi no minuto 10 do segundo tempo, tras unha gran xogada na que a defensa non foi quen de rexeitar o coiro. Suman con este xa 8 os goles que leva marcados o xogador nesta tempada. Este é un campo complicado, sabíamos que iba a ser complicado e difícil, pero bueno, plantexamos ben o partido, xa che digo, tivemos bastantes ocasións e creo que o resultado é xusto e merecedes dos tres puntos. A 5 minutos para a final foi Fran Castaño quen se encargou de pechar o marcador logo de varios erros no despexe por parte da defensa. Foron un total de 3 tantos que lle serven ao Cerceda para manter o seu segundo posto na clasificación, a tan só un punto do Depor B con quen se enfrontarán a vindeira fin de semana.